Bueno, unha anécdota podería contar moitas. Lembro unha, máis ou menos ano 1985, e fun a Praia de Lourido, onde el tiña un apartamento para facerlle unha entrevista para a revista Humor Cansendono. E claro, era un señor maior xa e eu era aínda un rapazolo, e quixen quitar partido daquela entrevista. E unha das primeiras preguntas que lle fixen foi: vostede que é un pequeno burgués ou un burgués pequeno? E quedou calado durante uns minutos, miroume fixamente, eu empecé a poñerme vermello porque pensei que aquelo iba a rematar mal, e pasados uns segundos escachou coa risa, empezou a reír sin parar. Eu creo que mínimo 2 minutos estuvo rindo, e cando conseguiu conter aquela risada toda, díxome: como te atreves, como tes tanta cara e te atreves a facerme unha pregunta como esa? Como te atreves a chamarme a min pequeno burgués? Mira, vouche decir unha cousa: a partir de hoxe ti a min nunca máis me tratas de vostede. Se te atreves a chamarme a min pequeno burgués, tamén me vas tutear. E dende aquela, este rapazolo, aquel rapazolo, empezou a chamarlle Paco a don Paco, para susto de moitas persoas que non entendían como eu tuteaba a Paco del Riego. Unha anécdota. Bueno, teño varias. Quizáis a que máis me chamou a atención foi en Tribes, no Congreso Manuel Luis Acuña, no ano 2000, no que ele asistiu para un relatorio sobre o poeta, e ao acabar o acto, a saída do salón de actos había un piano, acompañábamoslo varias persoas, e de súpeto dixo: espera un momento, e entón puxose ali a interpretar o piano Negra Sombra, dunha maneira extraordinaria e espontaneamente. Entón, daquela, bueno, sempre recordarei, terei esa figura de Don Paco interpretando o piano, o Negra Sombra de Rosalía. Ben, a anécdota que non teño anécdota, é dicir, é interesante, pensei nisto cando fixen o libriño que se me encargou sobre Don Paco del Riego. Eu sei o que é escribir un libro ou escribir artigos sobre poetas que coñeces, cos que tes moi boa relación. Esa experiencia fíxome reflexionar sobre a cuestión na medida en que eu considero que o ensaio, sexa con cariz máis academicista ou, como é o caso, máis divulgativo, o ensaio debe manter unha distancia entre o autor e a obra do señor ou señora que se xa estudado. De feito, eu considero que efectivamente o coñecer o autor ou autora é importante porque dá unha información maravillosa, pero hai un dobre gume aí, que moitas veces esa afectividade, ese cariño, esa paixón provocan que, se non todo o ensayo parte dese traballo, poida parecer ou derivar case en panfleto, non? En folleto demasiado ensalzador dunha figura bueno, que pode ser que mereza no ámbito privado ou incluso institucional, pero nun ensayo, nun estudo sobre a obra, creo que debe haber certa distancia. Nesa medida, o non coñecer a don Paco, que non quere dicir que non me implicase intelectualmente en todo o seu labor e legado, creo que foi bo, porque unha chega, bueno, con certa distancia, que tamén o que busca este tipo de traballos cando sae, bueno, as letras galegas e máis, ou outro tipo de efemérides. Quer dizer, debe haber certa distancia para darlle certa objetividade ao que se estuda. Eu non quisera que un ensaio meu parecese que, ademais de homenaxe ao autor ou autora ao que se lle dedique, o que se lle faga, pareza unha homenaxe a varias persoas. Quer decir, un ensayo debe de preponderar a terceira persoa, non a cuarta.
Contar unha anécdota de Paco del Riego non é fácil. E iso que podía contar episodios vividos con el, pero entendo que unha anécdota é decir algo gracioso ou algo, pois, así, extravagante. Bueno, vou contar un caso que me deixou un pouco impresionada. Antes da edición que fixo Bieito Ledo da revista Nós, cheguei un día a Penzol, iba a buscar un libro, e encontrei a Paco moi alporizado. Estaba todo colorado, paseando dun lado para outro, dando berros. Asusteime e pregunteille que lle pasaba. Pois que veu aquí un tipo que se di nacionalista, pediume un número de Nós, deixeillo, estivo aí mirando durante o tempo que quiso, e cando marchou moi amable, deixoumo enriba da mesa. E agora, cando fun buscar para colocalo no seu sitio, vin que lle faltaban 2 follas que cortara con unha chilete, de afeitar. Xa me dirás, agora queda a revista mancada. Era moito mellor que me cortara min 2 dedos. E unha idea forza para expresar a importancia de Paco del Riego e o seu compromiso pode ser a que lle expresa Luis Seoane, o artista do exilio, ao seu compañeiro Isaac Díaz Pardo nunha carta na que lle di máis ou menos o seguinte: poderán intentar trabar, subvertir, mentir sobre figuras como a de Paco del Riego, pero el é dos que se mantivo íntegro toda a súa vida. Eu creo que esa é a idea forza principal que cabe recordar sobre a figura de Paco del Riego. Condensar as ideas forza nunha palabra ou en dúas, don Paco, pois eu diría dignidade ao longo de toda a súa vida e traballo, un traballo oceánico sen o cal é difícil imaginar boa parte do que aconteceu histórica, política e culturalmente en boa parte do século XX. Eu creo que don Paco, que foi unha persoa que estivo en canto ao desafío e se lle puso en fronte, non estivo máis porque non daría home. É dicir, o legado de don Paco é ser un autoritas moral e intelectual para Galicia. Esa faceta de estratego, esa é a palabra de estratego, de intentar buscar en cada momento o que conviña atendendo as dificultades que existían, renunciando absolutamente as súas inquedanzas lícitas como creador, pois fan del unha persoa que pouco e pouco foi sementando e foi labrando un prestixio para todas e todos nós enorme, non? O que comentaba antes, non? É dicir, don Paco é Galicia. Don Paco é o amor, é a generosidade e tamén a intelixencia para ir máis alá e buscar unha solución a todos os problemas que seguían dando, que foron moitos. Esa é a miña visión, unha autoritas moral e intelectual que puso a Galicia dende a trincheira, sen parafernalias, sen luces, nen escaparates. Puso a Galicia, ou a súa Galicia, estar no lugar que debe estar, cando menos dende o labor de divulgación. Os seus artigos, os seus traballos son fundamentais desde o punto de vista historiográfico para entender moitas cousas. El estivo aí, estivo cando tivo que estar, para Galicia, non para el. Eso, ao final, repercute tamén na memoria histórica, o cariño, o afecto, o prestixio, que ao final recunca na súa propia persoa, fronte aos que buscaron
ese prestigio, ese protagonismo, e hoxe, en verdade, están apartados da memoria de moitos que consideramos que o obxectivo fundamental é facer país. A chega de don Paco ás letras foi inmensa. Realmente, resumila así en poucas palabras non é fácil, porque pasou toda a súa vida dedicado a Galicia, desde que no ano 31 xa se decidiu a facer unha actividade poñendo a bandeira alá no Concello de Lourenzá. Foi un activista político e cultural. Durante a República, nos anos da República, o activismo era desmesurado. Tiña mítines, daba conferencias continuamente, casi todas as semanas tiña algunha actividade neste sentido. E despois da guerra, nos anos posteriores á guerra, pois comenzou tamén, el foi un dos iniciadores da reconstrucción do Partido Galeguista, que lamentablemente fracasou, pero non parou. Podía ir pa casa e estar tranquilo, pero barrenou de facer outras actividades e foi cando creou a Editorial Galaxia e o Grial, a revista Grial, que foi unha revista importantísima para poñernos en contacto con outras culturas e con universidades do mundo. Sobre todo, o Rego da Cultura foi unha sección moi interesante que nos tiña conectado co que sucedía noutros lugares, nun momento en que non había internet, en que a televisión era moi precaria, pois gracias ao Rego da Cultura e a algunhas emisoras de radio, pois sabíamos do que se facía por aí fora. Así que eu creo que logo, desde a Fundación Penzol, unir a moita xente que estaba dispersa do galeguismo e, sobre todo, entregar a xeración miña, a xeración que viñamos despois, todo ese patrimonio que foran acumulando e que xa conectaba a xeración nos coa súa xeración e despois dai a nosa xeración. É dicir, que nos coñecemos a Risco, a Otero, a Castelao e a xente da xeración precedente grazas en moitos casos a Del Riego, tamén a Piñeiro, por suposto, e a outra xente da mesma xeración, pero fundamentalmente foi don Paco Del Riego o que a min, personalmente, pois me contaba moitas anécdotas de Castelao, de Risco, de Otero Pedrallo, por suposto, do que foi un amigo moi íntimo. Que nos deixou hoxe para as letras galegas? Pois todo ese patrimonio, que se hai que resumilo en algo, pois resumiríao na revista Nós. Creo que na Grial, na revista Grial, que é un legado que temos aí e que aínda sigue ofrecéndonos datos e artigos de moito interese para a historia da cultura e da literatura galegas. Eu non sei se o piñeirismo de verdad marxinou a don Paco. Eu creo que si o intentou e de feito conseguiu en parte. Eu creo que hai dúas etapas para eso. A primeira etapa coincide con que Paco del Riego empeza a facer presión dentro de Galaxia para que Galaxia edite as obras de Castelao. Estaba sin editar o Diario de Castelao, estaba sin editar aquí o Sempre en Galiza, había varias obras de Castelao que estaban sin editar. E Paco empeza a presionar, sobre todo a Ramón Piñeiro, para que Galaxia edite esas obras. Danlle excusas varias, que non é o momento, que hai que agardar, que non sei que, e Paco dáse conta de que vai pasando o tempo, estamos falando dos primeiros anos 50, que vai pasando o tempo e que esas obras
que estaban sin editar, non axudaban a manter a memoria viva da figura de Castelao. Esa foi a primeira, seguramente, gran distancia co resto do Grupo Galaxia, con Xaime Illa e con Ramón Piñeiro. A segunda ten que ver coa decisión de Paco del Riego de asumirse como o progresista, o político progresista que era, e aceptar o convite de Beiras para entrar no PSG, partido que foi o secretario xeral, unha organización fascista, sustentada en ideas que tiñan que ver cos movimentos de liberación nacional que se estaban producindo en moitas partes do mundo, en África nomeadamente, pero tamén en outras zonas, e esa foi a segunda, é dicir, aquel marxismo de Paco del Riego asustaba a moita xente de Galaxia. E a terceira, definitiva, ten que ver coa chegada a Galaxia, a dirección de Galaxia de Carlos Casares, que de alguma maneira marxina a Paco del Riego, dille que as súas obras non son cousas antiguas, que non interesan xa a ninguén e que hai que tirar por outros camiños. Tanto é así que nin siquiera o convidan a estar presente na nova etapa de Galaxia que se produce a partir do número 101, cando é remudado Paco del Riego da dirección da revista Grial e asume a Carlos Casares. Eso a Paco doeulle especialmente e provocou o cisma definitivo co Grupo Galaxia. Foron os tres grandes momentos das diferencias entre Paco del Riego e o Grupo de Galaxia. Ben, eu creo que a razón pola cal don Paco foi discriminado polo piñeirismo ten moito que ver coa actitude vital, moral e ética de cada un deles. É dicir, o piñeirismo como tal hai que partir da base de que é unha estrategia que implica colocar a certas persoas en determinadas institucións para, de alguma maneira, galeguizalas, non? E o que procurou don Paco, xa non só dende a posguerra, con toda a actividade que desenvolveu, sino xa de antes, non? Cando era ben mozo. Que pasa? Isto ten dúas praxes, ou dúas maneiras de desenvolvelo. Está un poquinho que fixo el, penso, na súa actitude, na súa estrategia, cando ia, digamos, propoñendo persoas non significadas políticamente, pero sí galeguistas, que foran entrando na Academia Galega para intentar vernizar de galeguismo toda esa institución que estaba copada por unha culimañada de españolistas que non aportaban absolutamente nada. Facíao este exemplo da Academia, entre outros moitos, con xenerosidade, con intención de facer un ben polo país. E logo está a outra maneira de desenvolver o piñeirismo, ou esa estrategia, esa praxe, a que me refería antes, que é a acumulación de cargos para no que non hai xenerosidade, non hai estrategia de país, non hai intención de desenvolver absolutamente nada, senón copar, controlar unhas institucións que lles dan un poder que non serve para nada. Ese tipo de praxe provocou, por poñer un exemplo, unha das grandes vergoñas que pasou este país con aquel delegado do goberno, presidente da Academia Galega e demais ETCs institucionais que digamos que revogou e puxo en riba da mesa as exixencias que facía o goberno central para que o galego non estivese recoñecido como lingua con deber e dereitos absolutos dentro do Estatuto de Autonomía, como ben sabemos. Entón, por un lado, está a xenerosidade de don Paco, a súa moralidade e integridade non teñen discusión, todo o mundo recoñece como tal, e logo está a xente que fixo para sí, para beneficio propio, para copar non se sabe que, e que, dende o punto de vista da perspectiva histórica, non merecen precisamente demasiado recoñecemento nin atención. Eu creo que era un poquinho iso, en Besas. Ben, respecto do piñeirismo, da marxinación da figura de don Paco, é algo de alguma maneira lóxico. Don Paco
militou desde a clandestinidade, desde o ano 1963, na clandestinidade, no Partido Socialista Galego. Daquela, bueno, pois esa estrategia non era precisamente a do piñeirismo, entón, polo tanto, aínda que con Piñeiro sempre mantivo unha relación extraordinariamente cordial, boa prova diso é a codirección da revista Grial, pois, bueno, non había xustamente un paralelismo no que era a filosofía política de ambos os dous. Si hai algún intento de amabilizar, de lavar a figura de Paco del Riego desde o punto de vista das súas ideas como nacionalista integral que foi toda a súa vida, é un intento absolutamente inoperante. Ninguén vai conseguir dar unha imaxe de Paco del Riego que non sexa a real, por moito que se intente. Paco del Riego foi toda a súa vida, dende que volve de Madrid como estudante de primeiro de Dereito e xa non volve a marchar de Galiza nunca máis, foi toda a súa vida un nacionalista, e un nacionalista, ademais, de esquerdas, é dicir, progresista. Calquera intento para intentar ocultar esa realidade é absolutamente valeiro, non ten absolutamente ningún sentido. Se hai algunha institución que pretende eso, desde logo estás enganando, é como poñerlle portas ao mar. E este ano, Paco del Riego, unha das características que se vai a reivindicar é o seu papel político. Xogou un importantísimo papel na historia do nacionalismo galego. Dende a fundación do Partido Galeguista ata a refundación do Partido Galeguista, a fundación e o seu secretariado no PSK, etc. Por tanto, quen intente eso estáse enganando a si mesmo, porque non vai enganar ao resto da sociedade. Respecto da amabilización da figura de don Paco e da ocultación do seu perfil nacionalista, é unha estrategia, evidentemente, que certas institucións de carácter autonómico empregan contra o que foi a realidade. É dicir, non hai máis que asomarse a boa parte da produción xornalística do período que vai de 1931 a 1936, no cal hai poucas persoas que con tanta frecuencia defendan o ideario nacionalista derivado da Segunda Asamblea das Irmandades da Fala. Entón, por tanto, eu penso que é ir contra unha faceta que claramente deseña a figura de don Paco. Pasa con don Paco e pasa con todas as figuras nacionalistas que teñen certa repercusión no país. É dicir, non se lle pode, dende o punto de vista institucional, non poden negar a persoeiros como Castelao, non poden negar a persoeiros como Ramón Cabanillas, non poden negar a persoeiros como o propio don Paco. E nesa medida se resalta, se sobrancea todo aquilo que ten que ver, coa cultura máis neutral ou máis todo aquilo que poida ascribir todas as sensibilidades, agochando o papel ou a función real que había detrás deses persoeiros, que non é outra que o desenvolvemento e a recomposición de Galicia, do seu país. No caso de don Paco, home, non é máis que ir á súa biografía, non? Dende a mocidade, Seminario de Estudos Galegos, Xuventude, Mocidades Galeguistas, Partido Galeguista, logo xa na posguerra intentou reestructurar dende o interior o Partido Galeguista, pasando perigos importantes, ou o feito de que fora un pouco, como se coñece, entre comiñas, o ministro de Exteriores de Galicia, con todos eses contactos que tiña Alenmar para organizar o galeguismo, para que ese galeguismo que estaba en Sudamérica axudara un poquinho a todas as persoas e todas as institucións que pudieran estar aquí turrando un poquinho por Galicia dentro dese contexto do franquismo, non? Entón, nesa medida, a amabilización de don Paco e a amabilización de todos eses persoeiros galeguistas, nacionalistas ou independentistas que teñen moi claro cal é o seu país, traballaron arreo por el, pero que, hoxe en día, e dende hai ben tempo, se ven negando esa faceta deles,
por seren, de alguma maneira, perigosas pola súa repercusión. E non esquezamos, aproveito para nomear un caso concreto como o do amigo, o amigo íntimo de Don Paco, Álvaro Cunqueiro, que non lo venden dun xeito e antes da guerra era ben outro. Non deixo de pensar neses textos que foron aparecendo nos últimos tempos que presentan a un Cunqueiro moito máis nacionalista, incluso case de esquerdas, rompedor, fronte a ese Cunqueiro que nos venden como un simple señor que, bueno, que de alguma maneira na posguerra o único que fixo foi ter medo e buscar a maneira de sobrevivir. Si, hai unha amabilización constante e perversa nos persoeiros que traballaron tanto por este. Dende o punto de vista da actual normativa do galego, Paco tivo un papel fundamental. Conseguiu sentarse a opinións que parecían irreconciliables, que parecían absolutamente imposibles, nin siquiera de sentárense a falar, a intentar negociar unha saída a aquela situación tan lamentable que padecemos durante tantísimo tempo e que tanto freou o proceso de normalización. Por tanto, Paco foi seguramente o principal responsable de que hoxe contemos con esta normativa. Claro que hubo moita máis xente, institucións, persoas, etc. Pero Paco, nos seus anos de presidencia, nos escasos 4 anos que estivo na presidencia da Academia, son os anos nos que se produce ese achegamento, ese debate, ese diálogo que non chegou a callar, a aprobarse no momento en que ele ainda era presidente, pero estaba xa todo absolutamente maduro, cocido e traballado para que hoxe teñamos, cando menos, unha normativa que é de máis consenso que a anterior. Por tanto, Paco del Rego, nos seus anos de presidencia da Academia, foi determinante no asunto da normativa. En que medida é inspirador da normativa actual? Ben, el mesmo confesa que no momento en que ele está en Galaxia e ten que facer de todo, algunhas das cousas que fai, pois precisamente teñen que ver coa cuestión de homoxeneizar moitos dos textos de carácter literario que pasan polas súas mans. Malia que se cadra existía, disto Enrique Monteagudo sabe algo, unha sorte de normas ou de recomendacións na Editorial Galaxia para a edición lingüística dos textos. Eu creo que foi el quen de algún xeito articulou, e así o confesa, pois boa parte do que hoxe en día chamamos galego protoestándar. A normativa galega, como todas as normativas, ben, é un proceso que durou moitos anos. Nese proceso tan longo, Don Paco del Riego tuvo un papel importante. Diríamos que foi a base, de algunha maneira, da normativa actual. Cando no ano 1950 fundan a Editorial Galaxia, necesitan unha norma para que todos os textos estean unificados. Non podían escribir cada un pois como lle chegaran ali a editorial. En eso tuvo tamén, a parte de Don Paco, un papel importante Ramón Piñeiro e Celestino Fernández de la Vega, que se xuntaron e sin afondar moito nas grafías, pois decidiron que iban facer unha normativa achegada á fala popular e logo para ir cambiando pouco a pouco cara unha normativa, pois, diríamos, máis culta ou con máis elaborada, que non se podía facer un proceso de pasar do oral ao escrito, pois rompendo as normas da oralidade. Esa normativa aplicouse aos textos de todos os escritores que pasaron por Galaxia. De tal maneira que xa en 1975, a morte de Franco, a normativa galega estaba de algunha maneira unificada
estabilizada. Faltaban aspectos que había que traballar máis, e xa cando se necesita facer libros de texto, Xulián Maure quere pois, facer unha normativa máis ampla e consensuada con todos os grupos, e reúne aí a xente do ILGA, que xa funcionaba desde o ano 1971. Por certo, nese ano a Academia que xa sacara unha normativa seguindo a de Galaxia, que estaba asignada por Ricardo Carballo Calero. Era a mesma normativa de Galaxia escrita. Pois no ano 76, en decembro do 76, hai unha serie de reunións, de xuntanzas, ata ben entrado o 77, na que están xente de Galaxia, está Paco del Riego, hai xente do ILGA, tamén foi convidado e está don Ricardo Carballo Calero, que despois de unha ou dúas reunións pois dase de baixa. Hai escritores, hai Piñeiro, tamén Ramón Piñeiro estaba ali, bueno, xente, eu recordo que fora moita xente de Vigo, do ILGA, estaba incluso Marzoa, que é un filósofo, pero tamén é un lingüista e coñece moi ben os clásicos, e polo tanto a transcripción dos textos gregos e latinos el tiña moito que decir. É dicir, fixéronse moitas xuntanzas discutindo sobre como debería ser a norma, e finalmente pois acabaron cunhas normas lingüísticas do galego publicadas no ano 77, que se repartiron por todo Galicia. Fixouse unha edición de 16.000 exemplares pagada por Editorial Analla, que era que quería sacar os textos de lingua en galego, e que leva un limiar de Domingo García Sabel, que nese momento é o presidente da Real Academia Galega. Paco del Riego asumiu esa normativa e continuouse pois, aplicando a todos o material que saía de Galaxia. E aí pois houbo xa o problema co Lusistas. El sempre se opuso a aplicar esa normativa e incluso pois, costoulle en certa maneira a amizade con Carballo Calero, que optou por esa normativa, e tamén por Rodríguez Lapa, o portugués Rodríguez Lapa. Participou sempre, tuvo algo que ver sempre coa normativa, porque logo tamén na Academia, na última normativa, el estaba de presidente na Academia e aceptou ao seu pesar moitas veces unha serie de cambios que lusistas ou pseudolusistas pois, propuxeran nesta normativa, pero un pouco para consensuar e unificar, pois del Riego aceptou. El, por exemplo, era partidario, gustaballe moito de tódolos, tuvo que aceptar pois, que na norma se prefira a forma todos os e todas as. Creo que con eso pois, dixe bastante da importancia que tivo na normativa actual. Si, un poquinho recuncamos no que falamos anteriormente, non? É dicir, anestesiar a biografía e o traballo dunha persoa. Pasa con el, pasa con moitas persoas, pero sí que non cabe dúbida que a administración, dende un punto de vista político, amabiliza, intenta crear un home boíño, cando que había que realmente foi un guerrilleiro dende a trincheira que se lle puxo por diante, que estivo aí ao que fixera falta. Isto neste sentido creo que
que creo que é habitual e ademais é unha estrategia política deliberada, non? E hai que enfrontala. Paco Riego foi toda a súa vida un xornalista tamén, é dicir, un colaborador de prensa, un divulgador que utilizaba os medios de comunicación, a prensa escrita, pero tamén non hai que esquecer a radio, a BBC e outros medios aos que tivo acceso, Xornal da Noche, por exemplo, para divulgar aquelas ideas nas que el creía. Efectivamente, nos tempos en que Álvaro Cunqueiro foi director do Faro de Vigo, tivo Paco del Riego un gran cómplice para colocar en Faro de Vigo as ideas de cultura e tamén de política que Paco del Riego estaba interesado en divulgar en aqueles anos. Non foi o único o traballo en Faro de Vigo, xa digo, La Noche, a BBC e outros medios, incluso a Voz de Galicia e outros, tiveron as colaboracións de Paco del Riego nas que el sistemáticamente colaborou, e se nos remontásemos moito atrás poderíamos chegar aos tempos nos que era estudante de bacharelato nos Escolapios de Monforte e que xa colaboraba coa revista do propio Colexio dos Escolapios e tamén cunha revista que se publicaba en Mondoñedo da que era director Trapero Pardo, en Villarribia. Bueno, pois Paco del Riego estivo toda a súa vida ata que xa non puido máis, ata moi pouco tempo antes de morrer, cando xa non era capaz nin de ler directamente, nin de escribir, porque xa estaba moi tomado polo reuma, foi colaborador de prensa. Ese é un aspecto, o Paco del Riego xornalista é un aspecto tamén fundamental na súa biografía. É ben probable que o suplemento Artes e Letras pois tivese unha altura extraordinaria naquel momento. A min faltábame cando chegaba a miña casa como fonte de información fundamental, que o foi formativa, pois podelo comparar coa revista Nós. Pero, en fin, o que é a orientación dos seus contidos, o seu carácter divulgativo, pois fan pensar en que foi un suplemento realmente importante dentro dos suplementos de carácter cultural que houbo, bueno, pois a finais dos anos 80, comezos dos 80, finais dos 70, comezos dos 80. Non deixa de ser tamén unha mostra dese activismo de carácter cultural, de divulgación da nosa cultura que abrazou Don Paco dende sempre. Bueno, Don Paco e Cunqueiro, cando desenvolveron ese proxecto, tiñan colaboradores ao redor deles, pero é certo que en gran medida os que cubrían a plana eran eles dous. Claro, estamos falando de dúas persoas con erudición enorme, erudición e imaginación. Erudición e imaginación. En esa medida, eu non vou dicir que se xa mellor ou que se xa peor. Tería que facer un traballo fondo e cotesar e valorar, e ás veces esas valoracións serán xustas, inxustas ou non o sei, pero, dende logo, ese suplemento é fundamental, o suplemento das letras do Faro de Vigo, foi fundamental para pouco a pouco ir metendo o galego con temas importantes a nivel cultural e literario, que, claro, penso que cada un deses suplementos no seu momento tiveron unha importancia capital e aí están, como legado dos uns e como legado dos outros. Se algún exemplo deixa Paco del Riego para a xente nova de hoxe, para as novas xeracións, é o seu compromiso irrenunciable co idioma, coa cultura, con este país, incluído a parte política. Foi coherente, foi determinante, foi teimudo na defensa de todas as ideas nas que creía. Esa para min é a idea principal do exemplo que lles deixa as novas xeracións. Bueno, Don Paco atópase cando na academia e despois a presidente, atópase cunha sociedade dividida por unha cuestión como é a normativa. Dende o punto de vista sociolingüístico, que houbera tres normativas non beneficiaba en absoluto a lingua, o galego.
é unha cuestión de prestigio ou de seducción. Ti, se lle dis a persoas, se queres dicirlle a persoas que o galego é importante, que teñen que seguir por ese camiño, e se lle presentan os reintegracionistas por un lado, os da norma oficial polo outro, etc., estáche poñendo en riba da mesa a excusa entre as excusas, que foi a máis empregada por moitas persoas durante moito tempo, para evitar implicarse nesta tarefa que é de todos de manter a lingua viva. En esa capacidade, como decía antes, de estratego, de home con Galicia na cabeza, don Paco sabía que había que buscar urgentemente, dende o punto de vista sociolingüístico, dende o punto de vista do ben común, fronte a fogueira das vaidades que implicaban eses académicos, entre comillas, académicos frustrados, que estaban todo o día dando batalla con non sei que historietas, determinacións e demais, había que, de alguma maneira, falar, consensuar e chegar a un acordo para que todos estivesen remando na mesma dirección. Eu creo, habendo algún intento previo fallido, que esa capacidade de aglutinar, esa capacidade de falar, de escoitar, esa capacidade de saber que é o importante, priorizar para todos o que Galicia necesitaba naquel momento, fixo por un lado un ben enorme e danos tamén unha idea de quen era don Paco del Riego. Quero dicir, o que antes era un debate constante, absolutamente negativo, que desgastaba a lingua, que desgastaba os falantes, que desgastaba a sociedade, hoxe de alguma maneira está superado. Os presuizos o mellor veñen por outros lados, non cabe dúbida, pero non por aí. Iso é gracias a don Paco e a persoas como don Paco, que foron generosas e sacaron adiante a normativa de 2003. Que outras consideracións se poderían facer? Pois moitísimas. Unha vida de 97 anos, onde dende moi pronto comeza a ser un activista, un intervencionista na vida social, política e cultural do seu país, que fixo tantas cousas, que estivo en tantos organismos, organizacións, entidades, etc., como a de Paco del Riego, daría para estar falando horas e horas e horas. Si algo deberíamos considerar é que figuras como a de Paco del Riego, que traballaron sempre contra a corrente, e iso non hai que esquecelo, en dificultades complicadísimas desde o punto de vista da represión política ou da falta de medios económicos ou de calquera outro aspecto, pelexar tanto como pelexou unha persoa como Francisco Fernández del Riego, sempre en condicións adversas, fai que a súa obra deba ser considerada como moito máis monumental, moito máis importante do que aínda estamos considerando hoxe. E agardo que este ano Paco del Riego sexa o ano definitivo para valorar como debe esta sociedade galega a unha figura tan importante como a que tivo en Francisco Fernández del Riego.